Todo o litoral costeiro dende o concello de Sanxenxo ata Pontevedra quedará unido por unha senda peonil e ciclista. Así o anunciou o presidente da Xunta de Galicia na súa visita ao novo camiño da Lanzada. Núñez Feijóo adiantou que o proxecto que unirá Sanxenxo e Pontevedra terá un custo de 17 millóns de euros. A que toda esa estrada, que é unha das estradas con maior inseguridade, se converta nunha das estradas con maior seguridade viaria de Galicia. Investimos e vamos a investir 17 millóns de euros. Para que unha senda que se inicia en Pontevedra pase por todo o percorrido e toda a costa do concello de Poio ata empalmar con Sanxenxo e facer así unha das sendas máis grandes de Galicia. O presidente fixo anuncio na súa visita á nova senda que une a Lanzada e Portonovo, un proxecto que contou coa colaboración das Consellerías de Infraestructuras e de Medio Ambiente. Feijóo destacou a seguridade e beleza paisaxística do novo sendeiro. A través de materiais axeitados e compatibles coa protección medioambiental das zonas, facemos unha gran integración paisaxística da senda no ámbito viario e no ámbito medioambiental. E ademais garantimos a máxima seguridade viaria, porque nesta senda, como decía o director, hai glorietas, hai iluminación, hai pasos de peóns, hai cousas que parece que estaban aí, pero non estaban. Para o alcalde de Sanxenxo, estas melloras permiten que a vila atraia visitantes de todo o mundo. Países amigos latinoamericanos, entre eles Estados Unidos, estamos loitando, presidente, porque antes tuve unha oportunidade de estar no foro de turismo que se está celebrando en Sanxenxo, de falar tamén de que empezan a haber un turismo intercontinental para aquí, e eso, cando encontren todo isto aquí, estou convencido que seguiremos crecendo como estamos facendo hasta ahora. As melloras na estrada PO 308 complétanse con beirarrúas e beiravías máis amplas, zonas de aparcamento, glorietas e iluminación para garantir a seguridade tanto dos peóns como dos ciclistas.